De barreras, como é coñecido, máis alá da que o comité nos explicou cal é o problema concreto desta empresa que está pasando por momentos de extrema dificultade. Eu creo que tamén enmarcaos no conxunto do problema que está tendo o sector naval galego, pero en particular tamén na comarca de Vigo. Eu creo que sacamos unha conclusión clara, non? É evidente que para que funcione calquera empresa, en este caso Barreras, necesita contratos, non? E para ter contratos neste momento é evidente que é necesario o apoio público para que eso poida ser, non? Na medida en que evidentemente non vai existir ese apoio privado, non? Bueno, non só o Bloque Nacionalista Galego, que sempre defendimos a presencia do sector público na economía, dende logo, pues, seguiremos impulsando medidas, iniciativas políticas que fagan convencer, tanto do goberno da Xunta como do goberno central, da necesidade de apoyar sectores que son estratégicos e cuya desaparición pues, levará simplemente ao deserto industrial, porque non vai a ser sustituída por ninguna outra actividade económica. En esta situación estamos e iso que nos seguiremos demandando das administracións.